Xa están en marcha as negociacións formais do ERE que Ence quere aplicar á fábrica de Lourizán en Pontevedra e ás oficinas centrais de Galicia, Madrid e Navia. Os traballadores pola súa banda siguen vendo mala fe na actuación da pasteira. Hoxe o cadro de persoal secundou unha nova xornada de folga. Ademais, máis de medio cento de traballadores concentráronse ás portas da delegación da Xunta en Pontevedra. Que tal? Saludos, Alina. A delegación da Xunta en Pontevedra entregaron un escrito para reclamar unha reunión co presidente Alfonso Rueda. Vémolo de contado, xusto despois dos titulares. O Executivo de Noia levará ao vindeiro pleno a constitución da Mesa do Mar. Trátase dun organismo de coordinación entre as distintas institucións para traballar na mellora da produtividade da ría. As políticas de igualdade e a propia campaña do 25N da Deputación de Pontevedra reciben as críticas do PSOE e o BNG. Os socialistas acusan o goberno de Luís López de recortar de xeito drástico os fondos dedicados a esta materia. Pola súa banda, para os nacionalistas, a campaña do 25N é curta de miras. No Concello de Ribeira, o BNG e o PSDG levarán ao vindeiro pleno unha moción conxunta para impulsar a reorganización e mellora da seguridade do tráfico na rúa Estatuto, no barrio de Avesadas. O proxecto, que quedou iniciado antes da moción de censura, permitiría a creación de novas prazas de estacionamento gratuito en pleno centro da cidade. Xa está inaugurada a actuación de mellora da estrada entre Chancelas e Combarro no Concello de Poio. A intervención supuxo a construción dun carril bici, unha senda peonil e a mellora do Firme. Un proxecto a tres bandas entre o Concello, a Xunta e a Deputación, valorado en máis de medio millón de euros. Chegannos boas novas dende Cambados porque finalmente sí, a vila vai ter aldea de Nadal. Logo do anuncio de que este ano Cambados quedaría sen ese poboado, o Concello confirmaba hoxe que vai instalar unha renovada aldea de Nadal, desta volta no Xardín de Pazo Torrado. Terá 6 novas casetas, unha delas con tobogán, que se van instalar xunto con outros elementos de edicións anteriores. Pois veñimos con todo, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Xa están en marcha as negociacións formais do expediente de regulación de emprego que Ence quere aplicar á fábrica de Lourizán en Pontevedra e ás oficinas centrais de Galicia, Madrid e Navia. Estas conversas comezaban este xoves cunha reunión en Madrid. A compañía asegura que o seu obxectivo é chegar a un acordo despois de presentar á representación sindical a documentación coa que xustifican esta medida. Ence insiste en que os recortes se deben ao encadeamento de 4 trimestres consecutivos de perdas que levaron a empresa a deseñar un plan de eficiencia e competitividade pro período 2025-2027. O plan contempla a incorporación da intelixencia artificial, a racionalización da estrutura operativa e a automatización de procesos. Neste marco, a compañía aposta por reducir o cadro de persoal de xeito progresivo ata 2027, acompañando estes recortes con investimentos en automatizacións e melloras. De xeito paralelo a este plan, Ence defende que investiu preto de 220 millóns de euros en Lourizán dende 2015. Pois mentres os traballadores da fábrica de Lourizán continúan a ver mala fe na actuación de Ence, hoxe o cadro de persoal secundou unha nova xornada de folga. Ademais, máis de medio cento de traballadores concentráronse ás portas da delegación da Xunta en Pontevedra. Entregaron ali un escrito para reclamar unha reunión co presidente Alfonso Rueda e cos conselleiros de Industria e Emprego. Demandan que interveñan xa que consideran que Ence está a incumprir os compromisos adquiridos durante a loita pola permanencia. O cadro de persoal da fábrica de Ence en Lourizán continúa cumprindo o seu calendario de folga en contra do expediente de regulación de emprego que quere aplicar a empresa. Hoxe celebrouse outra xornada de paro total na factoría. Temos un cuadrante de folgas previsto e hoxe estamos en folga, segundo o 100% da plantilla cumpliu coa folga e simple e llanamente entraron os servicios de oficinas ou do outro sector.
no que denotamos un proceso de moi mala fe, incluso de ameazas á plantilla, ao comité de empresa, de coaccións para vulnerar o dereito de folga e outras maniobras de dudosa legalidade. Ademais de secundar esta convocatoria, máis de medio cento de traballadores concentráronse ao mediodía diante da delegación da Xunta en Pontevedra. Ali presentaron formalmente unha solicitude de reunión co presidente Alfonso Rueda e cos conselleiros de Industria e de Emprego. Reclaman que o Goberno autonómico interveña no conflito aberto. E o que vimos exixir é que esta plantilla leva moitos anos pelexando pola permanencia da fábrica, pelexando polos postos de traballo, e que esa loita finalizou xa fai 3 anos cuns compromisos da empresa, avalados pola Xunta de Galicia, que foron compromisos de inversións, compromisos co emprego, compromisos ca comarca, e que a día de hoxe consideramos que non se cumpriu nin o primeiro. Entón, vimos a pedir unha audiencia ao Comité de Empresa, ca Presidencia da Xunta de Galicia e cas Consellerías de Industria e de Emprego, exixindo que respondan por eses compromisos que avalaron e que respondan ante a empresa por eles, agora que estamos aquí pelexando contra o despido de 40 compañeros, nada menos. En canto á reunión celebrada onte en Madrid para iniciar as negociacións do ERE, o comité segue sen ver vontade real de chegar a acordos por parte da empresa. Acusan ademais de mala fe nestas negociacións. Porque o que denotan neste proceso previo de mala fe de intentar leválo por fora do cauce legal e agora con estas maniobras é que pretenden impoñer eses despidos sen ningún tipo de justificación válida ou con calquer excusa. Tamén falan de procesos de inversión e automatización e inteligencia artificial cando o ERE nin sequera está motivado niso, senón que falan de cuestións económicas e organizativas, collido con pinzas, e logo tamén falan dun volumen de inversións de centos de millóns de euros que calquera que coñece mínimamente a fábrica ou traballe nela sabe que eso é burda propaganda, porque aí contan como inversións en apures ata o papel hixiénico dos baños. Polo de momento, o comité mantén a posibilidade de convocar novas xornadas de folga pendentes da evolución das negociacións coa empresa. A vindeira reunión está convocada para o xoves 27 de novo en Madrid. Recordemos que a proposta de ENCE contempla o despedimento de 39 traballadores na fábrica de Lourizán e entre 6 e 8 das oficinas. O BNG denuncia de novo a falta de compromiso do Goberno da Xunta coas comarcas de Muros e Noia nos orzamentos do vindeiro ano 2026. Os nacionalistas presentarán diversas emendas que recollen actuacións para eles prioritarias para estas dúas comarcas que no seu conxunto suma máis de 25 millóns de euros. O BNG denuncia o esquecemento da Xunta de Galicia cos concellos das comarcas de Muros e Noia, que queda reflectido un ano máis nos orzamentos por o ano 2026, no que se dedican, segundo eles, 0 euros de investimentos. Para tratar de paliar esta situación, os nacionalistas presentarán diversas emendas por un valor de máis de 25 millóns de euros, que inclúen actuacións para eles prioritarias para estas dúas comarcas. Unha das máis importantes vai referida á recuperación da ría, con obras concretas para a mellora de bombeos e o desenvolvemento do plan director do saneamento en Noia e Outes ou o saneamento en Baño Laxeiras, en Serres, no concello de Muros. Unha ría que todo o mundo sabe que é riquísima, pero que está a padecer igual que outras rías ou parecido a outras rías que está a padecer un problema de perda de productividade que xa empeza a ser preocupante. E máis preocupante aínda é a inacción absoluta por parte da administración autonómica que non presta atención precisamente a un problema que afectaría a miles de familias en esta comarca directamente e indirectamente a outras tantas. O que consideramos máis importante para a viabilidade do futuro do marisqueo no noso concello é a obra de saneamento que vai dende a zona de Baño, Valdexería ata Laxeiras. Un investimento que ronda o millón de euros e que agora mesmo para o concello de Muros é totalmente inasumible. En canto a infraestructuras, piden tamén o arranxo integral e a mellora da seguridade vial na estrada AC550, o seu paso polos concellos destas dúas comarcas, con especial relevancia en Outes. A aposta polo mantemento da planta de Serbia, sen esquecer tampouco a creación de chan industrial en Porto do Son. Temos un alcalde de Porto do Son, do Partido Popular, que leva, non sabería precisar cantos anos prometendo un parque industrial. Pois ben, nos vemos que a día de hoxe non hai absolutamente nada avanzado de cara á creación dese parque industrial. Temos que ter en conta que o Concello de Porto do Son limita co Concello de Ribeira, donde existe xa un gravísimo problema de falta de chan industrial, e entendemos que a creación deste parque empresarial en Porto do Son debera ser tamén
priorizado, non? Os nacionalistas poñen o foco tamén das súas demandas en actuacións de índole social, entre as que se inclúen a creación de vivenda pública en Outes ou en Noia e a construción da gardería infantil en Noia. Tamén botan en falla a construción do Centro de Interpretación do Castro de Baroña, a execución da segunda fase da rehabilitación do Cine París en Muros ou a restauración e creación do Museo das Laudas Gremiais de Noia. Sen esquecer tampouco a mellora das instalacións deportivas en Porto do Son, en concreto no Polideportivo Santa Irene e no Complexo Deportivo Municipal. O Executivo de Noia levará ao vindeiro pleno a constitución da Mesa do Mar. Trátase dun organismo de coordinación entre as distintas administracións para traballar na mellora da produtividade da ría. Implicar o tecido político, social e económico na recuperación dos bancos marisqueiros e da produtividade da ría de Noia. Con este obxectivo nace a Mesa do Mar, que se constituirá oficialmente tras a súa aprobación no pleno da próxima semana. Como sabe todo o mundo, a capacidade produtiva da ría de Noia mermou considerablemente e iso provoca pois que os mariscadores e as mariscadoras pois obteñan uns ingresos moi mermados con respecto a outras campañas marisqueiras. Ademais, os partidos políticos representados na corporación integrarán esta mesa representantes da subdelegación do Goberno e da Delegación Territorial da Xunta na Coruña, así como a Confraría de Pescadores, a Agrupación de Mariscadoras AP e a Plataforma en Defensa da Ría Plademar. No Concello xa viñamos advertindo cando estábamos na oposición que era necesario esa coordinación das diferentes institucións e agora pois levamos a pleno a creación desa Mesa do Mar. Quen participa nesa Mesa do Mar? Bueno, pois participará na Mesa do Mar todos os partidos políticos con representación municipal, participará tamén a subdelegación do Goberno na provincia da Coruña, a Delegación Territorial da Xunta de Galicia e tamén queremos que as entidades sociais teñan unha representación. Por un lado, a Confradía de Pescadores de Noia, que é fundamental nesta cuestión, e despois tamén dúas asociacións, que é a Agrupación de Mariscadoras AP, que tamén teñen moito que decir, porque afectan moito, digamos, que ao seu ámbito esta cuestión, e despois tamén queremos que teña representación unha entidade social que é Plademar, que é a Plataforma en Defensa da Ría de Noia, que tamén ten que ter un papel fundamental neste eido. Este organismo permitirá unha mellor coordinación institucional á hora de implementar medidas e poñer en marcha programas de recuperación integral da actividade marisqueira en beneficio do sector. E saiban tamén que no Senado acaban de aprobar unha moción promovida polo Grupo Popular en contra da reducción dos fondos europeos no marco plurianual 2028-2034. Na iniciativa presentada polo senador e voceiro de Pesca, Manuel Ruiz, exixen ao Goberno Central que defenda os intereses do sector pesqueiro en Bruxelas para garantir a supervivencia dun piar estratéxico na economía do país. Neste sentido, rexeitan as políticas que debilitan a independencia alimentaria de España e favorecen as importacións de terceiros países que están aínda lonxe de cumprir cos estándares ambientais. Por estes motivos, instan ao Goberno a facer valer os intereses da nosa frota, apelando a unha maior capacidade negociadora e de liderado co obxectivo de manter a identidade presupostaria de España na Unión Europea. As portas do 25N, as políticas de igualdade e a propia campaña do Día Internacional para a Eliminación da Violencia Machista da Deputación de Pontevedra reciben as críticas do PSOE e o BNG. Os socialistas acusan o goberno de Luís López de recortar de xeito drástico os fondos dedicados a esta materia. Pola súa banda, para os nacionalistas, a campaña do 25N é curta de miras. Entre tanto, o Executivo Provincial aprobou axudas por 460.000 euros para programas de loita contra a violencia machista, co que demostran o seu compromiso coa igualdade. A Deputación de Pontevedra destina 460.000 euros a programas pro fomento da igualdade. 260.000 están dirixidos aos concellos de menos de 20.000 habitantes para mellorar a atención integral ás vítimas e ás súas fillas e fillos, a axudar a mulleres en situación de vulnerabilidade e mellorar a súa formación e orientación. Os 200.000 euros restantes irán destinados a entidades de iniciativa social sen fins de lucro para que poidan poñer en marcha programas de prevención da violencia de xénero e de atención ás vítimas e os seus fillos, entre outras cuestións. En vésperas do 25N,
o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, seguimos demostrando que somos un goberno comprometido coa igualdade. Porque hoxe aprobamos 2 liñas de axudas para fomentar a igualdade de oportunidades e previr a violencia machista, dotadas con 460.000 euros. Ademais destas achegas, López apuntou que nos orzamentos pro 2026 as partidas destinadas ao Servizo de Igualdade medran un 7%. Isto nos vai permitir avanzar xuntos para construir ao que todos aspiramos, que é unha provincia libre de violencia machista. Xusto despois deste anuncio, nas escalinatas do Pazo Provincial, o Partido Socialista criticaba o posicionamento do goberno de López en materia de igualdade. Denuncian recortes na loita contra a violencia de xénero e aseguran que o orzamento da área de igualdade pasou de representar o 1,2% do total durante os gobernos do bipartito a menos do 0,9% na actualidade. E estes recortes non son uns recortes de natureza técnica nin neutras, son recortes políticos, son recortes ideolóxicos do Partido Popular, porque o Partido Popular non cree na loita para a igualdade, para acadar a igualdade real e efectiva de mulleres e homes, e porque non cree na loita contra a violencia de xénero. Ademais, os socialistas denuncian a eliminación dos premios Sofía Novoa Ortiz para os traballos universitarios con perspectiva de xénero e a reducción das subvencións a entidades sen ánimo de lucro que acompañan e defenden a mulleres vítimas. Que acabamos de presentar unha moción para debater no próximo pleno da Deputación de Pontevedra para instar ao goberno do señor López, para instar ao Partido Popular a que revertan estes recortes miserables, misóxenos e escandalosos na loita contra as violencias machistas en prol da igualdade. Hoxe tamén o BNG se sumou a estas críticas. Coinciden co PSOE ao denunciar os recortes no orzamento da área de igualdade e sinalan a falta de campañas de sensibilización nesta materia. Ademais, cualifican a campaña do 25N da Deputación de curta de miras. Acúsana de lanzar mensaxes mornas, lamentando a ausencia de condena e de políticas públicas decididas. O BNG do Salnés presentou hoxe a súa propia campaña pro 25N. O bloque reclama máis servizos públicos e máis feminismo para loitar contra a lacra da violencia de xénero. Dende Vilagarcía, os nacionalistas cargaron contra a Xunta e o PP por achegarse cada vez máis ás posicións de ultradereita sobre esta cuestión. Acusan os populares de sumarse ao negacionismo que encabeza Vox, cuestionando a existencia deste tipo de violencia. Vale a contabilizarse en Galicia 60 mulleres asasinadas dende o ano 2008, sen ir máis lonxe neste ano 2025 que xa van 4. O BNG entende que a Xunta está camiñando na dirección contraria e recortando fondos, como queda reflectido, din, nos orzamentos do ano que ven do goberno galego. O Partido Popular non só non aumenta os recursos para loitar con esta lacra, sino que reduce en máis de 1 millón de euros os recursos contemplados dos orzamentos da Xunta para a loita contra a violencia de xénero, contra a violencia machista, o cal, insisto, é unha evidencia máis de que van xusto na dirección contraria, non? Na dirección contraria de que un goberno non pode solamente facer declaracións no 25 de novembro, sino que logo ten que poñer en marcha medidas. E o Concello de Ribadumia conta xa co seu primeiro protocolo de prevención fronte ao acoso laboral, sexual ou por razón de sexo. O documento busca servir de folla de ruta na prevención ante calquera tipo de violencia dentro do Concello, buscando tamén promover un clima laboral o máis respectuoso e igualitario posible. Hoxe tamén se constituíu a súa comisión de seguimento, na que están presentes a parte institucional, sindical e técnica. Despois de meses de traballo, o Concello de Ribadumia pon en marcha o seu primeiro protocolo de prevención e actuación fronte ao acoso laboral, sexual ou por razón de sexo. Este era un compromiso que tiñamos dende marzo e cando aprobamos o plan de igualdade que nos comprometemos expresamente a desenvolver precisamente este protocolo. Se puxo en marcha pasouse os textos aos distintos representantes
sindicais, para que fixesen as súas aportacións, aos técnicos tamén, para que fixesen correccións e ao mesmo tempo aportacións. Por lo tanto, eu creo que este é un traballo a parte enriquecedor, porque de alguma maneira colaboramos todos. Dende a parte sindical aplauden o protocolo e a capacidade de negociación das partes para incorporar achegas, no seu caso a inclusión do acoso laboral, que se sumou ao documento inicial no que se contemplaba o sexual ou por razón de sexo. Para min o protocolo está moi ben elaborado. Eu solamente lle di unha pincelada aí á concelleira e yo agradezco que estuvera en conta, e a verdad que para min está moi ben elaborado e ojalá non teñamos que usalo. O protocolo foi presentado esta mañá no Concello, precisamente está destinado a todos os traballadores municipais como ferramenta para atallar posibles casos e, ante todo, como base para previr calquera posible situación de acoso dentro da entidade municipal. Es un protocolo que está destinado a las personas trabajadoras que forman parte de la entidad municipal. Bueno, es una consolidación de un trabajo hecho de años y luego también pues, un cumplimiento con una obligación normativa, que también es real, y con el compromiso, entiendo, municipal también de promover un espacio y un ambiente, un clima laboral lo más seguro, lo más respetuoso y lo más igualitario posible. Esta mañá a parte institucional representada polo alcalde xunto coa parte técnica e sindical rubricaron este protocolo. Constitúese tamén unha comisión de seguimento na que están presentes estas tres patas para velar polo seu cumprimento e aplicación. Esta comisión pues, será encargada de recibir as denuncias, de investigar feitos, de garantir confidencialidade e propoñer as medidas necesarias en cada caso. Ademais, o Concello traballa xa na creación dun protocolo específico de actuación fronte a acoso e violencia ás persoas LGTBI que máis. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos desa aldea de Nadal que por fin confirmaban hoxe si vai ter o Concello de Cambados. A volta, imos cos detalles. Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Xa está inaugurada a actuación de mellora da estrada entre Chancelas e Combarro no Concello de Poio. A intervención supuxo a construción dun carril bici, unha senda peonil e a mellora do firme. Un proxecto a tres bandas entre Concello, Xunta e Deputación valorado en máis de €500 millón. Rematadas as obras de mellora da estrada entre Chancelas e Combarro no Concello de Poio. O vial estrea carril bici e senda peonil, ademais dun firme renovado. A intervención centrada no camiño real de Chancelas contou cun orzamento de máis de €510.000. Primeiro, que vai a permitir dar unha maior seguridade, unha maior conexión e, sobre todo, en época de verán, que é un vial que se utiliza moito como alternativa aos atascos que se producen en Combarro e que moita xente utiliza como alternativa a PO308, que estamos falando dunha estrada autonómica onde hai máis de 20.000 usuarios todos os días e que sirve pois para facer esa alternativa que nos entendíamos que era necesaria. A actuación foi posible grazas á colaboración entre o Concello, a Xunta e a Deputación de Pontevedra. O organismo provincial achegou €256.000 a través da convocatoria deste ano 2025 do Plan Máis Provincia. Que nace e se executa grazas a esa colaboración Diputación-Xunta, que agora, pois neste mandato, na Diputación non existen nin cláusulas anti-Xunta, nin nada que se parezca, e tamén, lóxicamente, para que isto sexa unha realidade, hai un artífice, é o alcalde, e o seu equipo de goberno. O 50% restante do orzamento foi achegado pola Xunta de Galicia a través da liña de colaboración para proxectos de carácter estratéxico en infraestructuras municipais do Fondo Adicional ao Fondo de Cooperación Local. Non eu neste sentido quero felicitar ao alcalde por esa iniciativa, por buscar un proxecto que era importante non só para os veciños de aquí, sino que era un proxecto estratégico, que era fundamental para a zona, para a comarca, e que moitas veces non se trata só do orzamento, neste caso un orzamento de €512.000, sino que se trata sobre todo da función que vai a facer, non? En total actuouse nun treito de 3 kilómetros nesta estrada entre Chancelas e Combarro. A obra permitiu tamén implantar sistemas de calmado de tráfico e instalar elementos de mobiliario urbano.
Pontevedra ponse a disposición da Xunta para avanzar na mellora do trazado da PO 224 e buscar alternativas viarias á 57. O Concello xa trasladou a petición ao Goberno Autonómico de xeito formal, enviando unha carta na que informa a Consellería de Infraestructura, a Consellera de Infraestructuras, María Martínez Allegue, do acordo unánime da Corporación acadado o pasado luns no Pleno Municipal. O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores recordou que hai máis de 40 anos que non se fan actuacións de importancia nesta estrada e sinalou que o vial precisa dunha mellora do trazado. Actualmente conta con moitas curvas e ten puntos críticos como a ponte sobre o río Lérez, que non ten cabida para os cruzamentos de dous vehículos. Dende o Concello apuntan que actuar nesta estrada é necesario para que a xente que vive nesa zona poida dirixirse cara ao Salnés sen ter que cruzar a cidade de Pontevedra. Recordemos que, ademais da mellora desta PO 224, o acordo plenario céntrase noutros 3 puntos: rexeitar a continuación do proxecto da 57, redirixir os fondos destinados a este proxecto a continuar a estrada cara ao Confurco e a 52 e Portugal, e solicitar ao Estado que realice a conexión directa con Vigo dende o actual trazado feito entre Vilaboa e Pilarteiros. En Ribeira, o BNG e o Partido Socialista levarán ao vindeiro pleno que se vai celebrar este vindeiro luns unha moción conxunta para impulsar a reorganización e mellora da seguridade do tráfico na rúa Estatuto, no barrio das Avesadas. O proxecto, que quedou iniciado antes da moción de censura, permitiría a creación de novas prazas de estacionamento gratuito en pleno centro da cidade. Os portavoces do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira, Francisco Suárez Puerta e Luís Pérez Barral, respectivamente, comparecían esta mañá en rolda de prensa para presentar a moción conxunta que levarán o luns a pleno, coa que pretenden impulsar a reorganización e mellora da seguridade do tráfico da rúa Estatuto, no barrio de Avesadas. Mellorar tanto a circulación como o tráfico nesta zona das Avesadas, como a creación de 20 plazas de aparcamento, que hai que ter en conta que ahora mismo que dentro do malecón de Ribeira, Portos de Galicia, acaba de restringir o aparcamento e vese reducido ese aparcamento dentro do casco urbán, vai facilitar que os veciños podan levar a cabo o seu día a día dentro deste barrio, pero no resto do concello tamén, xa que vemos como a peatonalización, que estamos a favor dela, reduce os aparcamentos, debemos crear aparcamentos noutros lados, senón os veciños pouco a pouco que se van vindo fora do que é o centro urbán por non poder acudir a él nos seus vehículos. Ademais, se solicita pintado e mellora da accesibilidade do que é o vial, porque entendemos que este barrio, que é un dos pulmóns do centro da vida de Ribeira a día de hoxe, necesita esa mellora. Hai que ter en conta que temos un centro educativo aquí ao lado, un parque infantil, polo tanto, calmar o tráfico e mellorar a accesibilidade a estes dous puntos nos parece que son unha necesidade. O proxecto, que quedara xa moi avanzado antes da moción de censura, iría na liña iniciada durante a súa etapa a fronte do Goberno, impulsando un modelo de mobilidade con preferencia para os peóns. Estas medidas que presentamos dende o BNG e dende o Partido Socialista pois permitirían mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas do barrio das Avesadas, tendo unha circulación máis fluida, un tráfico máis ordenado, pero tamén tendo rúas de sentido único que permitirían avanzar progresivamente en espazos peonís máis amplos para as persoas, xa que este barrio, se de algo adoece, é de accesibilidade universal ao ter unhas beiras rúas moi estreitas e tamén unhas pendentes excesivas. Segundo informaron, a proposta xa conta con informe policial favorable. Seguimos en Ribeira. O Concello acaba de adxudicar o contrato de servizos da Escola Infantil Municipal por un importe de máis de 650.000 euros anuais e un prazo de vixencia de 33 meses. O concurso só se presentou unha empresa, polo que despois da correspondente valoración do proxecto educativo por parte dos técnicos municipais, decidiu adxudicarse. O contrato final do servizo ascende a 1.800.000 euros que serán financiados con fondos propios do Concello e unha subvención da Consellería de Política Social e Xuventude. Na actualidade, a Escola Infantil conta con 128 nenos e nenas matriculados con idades comprendidas entre os 0 e os 3 anos. Medio Ambiente pon en marcha unha nova edición do concurso escolar Parque Vibras. A directora xeral de Patrimonio deu a coñecer as bases do certame esta mañá nunha visita ao Parque Natural de Corrubedo.
Nesta segunda edición o concurso Parque Vibras pretende mesmo superar o éxito da súa estrea na que conseguiron implicar a máis de 500 alumnos de 26 centros educativos de toda Galicia. Creemos que foi un éxito a primeira edición. Chegamos a 464 centros de Galicia, 500 alumnos, 56 equipos que se animaron a presentar os seus traballos. E despois, en que basamos ese éxito? Pois neses likes, máis de 8.000 likes que tuveron eses traballos dos rapaces, máis de casi 600 comentarios que se fixeron, preto de 166.000 visualizacións. Polo tanto, tiñamos que animarnos a esta, de feito, nos lo demandaron por parte dos propios centros educativos e iba a haber esta edición. A dinámica nesta edición volverá a ser a mesma, vai dirixido a escolares de terceiro e cuarto da ESO, que realizarán creacións audiovisuais para compartir en redes sociais o valor dos parques naturais de Galicia, converténdose así en auténticos influencers e embaixadores do noso patrimonio ambiental. O obxectivo fundamental que é a divulgación ambiental. Centrarnos nos nosos parques naturais, neses 6 parques naturais de Galicia, e para nós é importante porque queremos saber o que os rapaces pensan da nosa natureza, é dicir, primeiro que se acheguen a coñecela, porque habrá moitos que dos 6 parques naturais algún sempre uns visítanos, outros non, cas súas familias ou cos colegios. Polo tanto, queremos saber que pensan dos nosos parques naturais, que pensan como eles poden axudarnos a conservar a natureza, e a esa divulgación ambiental e creo que vinculado moi estreitamente ca divulgación cultural e social. O prazo de inscripción estará aberto ata o 19 de decembro e a data límite para presentar os vídeos será o 6 de febreiro. O 27 dese mes daránse a coñecer os finalistas, dos que sairán os 5 premiados, un por provincia e outro o vídeo máis viral. En Grobes presentou a Festa da Centola do Grove en Lugo. A Asociación de Empresarios incluiu o Círculo das Artes Lucense na súa xeira para promocionar este produto e fomentar o turismo de proximidade. No marco da presentación, en Grobes fixo fincapé na importancia desta festa para a economía local da vila, nunhas datas nas que o sector turístico está en tempada baixa. Tamén destacaron a importancia para o sector do mar, sendo a Lonxa do Grove unha das máis importantes de Galicia. No acto participaron máis de 40 persoas entre medios de comunicación, restauradores de Lugo, membros das asociacións de comerciantes e turismo e mesmo influencers. Recordemos que a festa desenvolverase entre o 27 deste mes de novembro e o 8 de decembro. E do 27 de novembro ao 1 de decembro celebrarase o segundo Congreso Internacional de Micoloxía do Grove. A cita inclúe saídas ao monte nun enclave especialmente privilexiado pola súa riqueza micolóxica. A Península Meca conta con 1.750 especies identificadas. O Congreso inclúe tamén diferentes exposicións e charlas, así como a presentación do quinto volume do Atlas Micolóxico da Península do Grove. A cita está organizada por Engrobes e conta coa colaboración da Mancomunidade do Salnés. Cambados finalmente si terá a aldea de Nadal. Logo do anuncio de que este ano a vila quedaría sen este poboado, o Concello confirmaba hoxe que vai instalar unha renovada aldea de Nadal, desta volta no xardín de Pazo Torrado. En anos anteriores estivera en Feciñáns ou na praza do Concello. Dende o goberno local indican que nun primeiro momento descartaran esta instalación ao carecer este ano do obradoiro de emprego de carpintería, cuxo alumnado se encargaba nos últimos anos de construir as casiñas e tamén de montalas. Finalmente, o Concello deu mercado 6 novas casetas, unha delas con tobogán, que se van instalar xunto con outros elementos de edicións anteriores, creando así un novo poboado que contará cuns 15 elementos e tamén ambientación de luces. A aldea abrirase o 5 de decembro, coincidindo coa apertura das atraccións infantís e tamén os hinchables que van a estar disponibles tamén ali no Pazo Torrado. Pero a programación do Nadal en Cambados arranca xa o vindeiro 28 deste mes, co acendido do alumeado do Nadal, cun acto na praza do Concello con chocolate e rosca. O programa para estas festas inclúe tamén distintos concertos, proxeccións de películas, as badaladas de fin de ano día 31 ao mediodía, a San Silvestre e as tradicionais visitas de Papá Noel, o Apalpador e os Reis Magos.
O principal problema que tiñamos este ano é que non temos obradoiro, entón non tiñamos recursos humanos suficientes para poder montala nin en Feciñás, nin na Praza do Concello. Entón, depois de darlle voltas, pois pensamos que, bueno, podíamos tratar de encaixala ali na zona xardinada do Parque de Torrado, e, bueno, conseguimos, digamos, máis construcións, máis casetas, non? E creo que, bueno, que vamos poder ter unha aldea Nadal pois xeitosa para que os nenos podan gozar dela nestas datas. Creo que a contorna dali do parque pois pode axudar. Ali xa temos o céspede de por sí, que non temos que plantar, hai moita arboleda e ademais está acompañado cunha zona de xogos como é o parque, donde, repito, ademais vai haber hinchables todos os días a partir do mesmo día 5. O Concello de Ribeira ofrecerá ás familias un servizo de conciliación durante este Nadal. Desenvolverase no Conservatorio Municipal entre o 22 de decembro e o 7 de xaneiro. Vai dirixido a nenos e nenas de 3 a 12 anos. Moitas novidades nos obradoiros de conciliación de Nadal de Ribeira. Ademais de ampliar a idade de participación ata os 12 anos, as actividades realizaránse no Conservatorio Municipal e non no pabillón do Ceipo Grupo, como veo acontecendo nos últimos anos. Como novedad, se van a desarrollar este campamento o este programa, esta actividad en el conservatorio, Enrique Paisal. Dirán ustedes o me preguntarán por qué se traslada para allí. Bueno, pues otros años, como se recordarán, lo estábamos haciendo en el pabellón del grupo escolar. Bueno, podría haber varias razones. Una fundamental, y lo entenderán todos los que nos estén escuchando, es, bueno, pues un pabellón. Si pudieran usar las aulas del colegio sería más factible, pero en esta época del curso pues las aulas no se pueden usar y el pabellón, pues como entenderán, pues es más frío y estamos buscando la mejor ubicación para nuestros niños y niñas. O Concello ofertará 75 prazas para que as familias poidan conciliar nestas datas non lectivas. Desenvolverase do 22 de decembro ao 7 de xaneiro, entre as 8:30 da mañá e as 2:30 da tarde, con posibilidade de servizo madruga e comedor para quen o precise. Os interesados poderán realizar a inscripción dende o 24 de novembro ata o 12 de decembro, tanto nas dependencias de servizos sociais como na sede electrónica do Concello. Tendremos un aforo máximo de 75 plazas. Esperemos llegar, como en todo este tipo de actividades. De la preinscripción también es importante para todos los que nos estén escuchando, decir que es del 24 al 24 de noviembre, o sea, estamos ya, hasta el 12 de diciembre y esperemos publicar las listas definitivas de admitidos, que esperemos que sean todos, que no nos quede ningún mequetrefe fuera, hasta esperemos publicarlas el día 15 de diciembre. O prezo será de 40 euros con bonificacións aplicables nos casos habituais. E o clásico de Nadal, o Grinch, recalará en Ribeira o 28 de decembro da man de Cantaruxa Producións. Haberá 2 pases no Auditorio Municipal, un ás 5 e outro ás 7:30. Xa se poden adquirir as entradas con prezos que oscilan entre os 12 e os 16 euros. Xa están á venda as entradas para o musical O Grinch, que se representará no Auditorio Municipal de Ribeira. Haberá 2 sesións, unha ás 5 e outra ás 7:30, co obxectivo de cubrir a previsible demanda deste espectáculo que fará as delicias de nenos e maiores. En este caso vai a ser o espectáculo Grinch, que ven a recalar no Auditorio Municipal da man de unha empresa local como é Espectáculos a Cantaruxa. Será o día 28 de decembro en 2 pases, ás 5 da tarde ás 7:30. Bueno, queremos encher de contido toda a programación de Nadal. Entonces, bueno, este é un dos espectáculos, pero iremos anunciando nos próximos días moitos máis espectáculos que van a formar parte de toda a programación de Nadal. Os que non queiran perder ocasión de gozar deste clásico do Nadal xa poden mercar a súa entrada tanto na taquilla.com como na Oficina de Atención Cidadá de luns a venres en horario de 9 a 2. Este espectáculo en concreto son 16 euros en patio e 12 na zona inclusiva e de fácil accesibilidade e visibilidade, e tamén se suman a este prezo os gastos de xestión.
Xa se pode visitar en Vilagarcía a exposición Especies Varadas. Trátase dunha mostra do artista Sergio Ordóñez que crea arte con lixo mariño. Anacos de cerámica, madeira e, por suposto, moito plástico danlle forma a unha colección de cadros e esculturas nas que os refugallos se transforman en pezas que convidan ao espectador a reflexionar sobre o grave problema do lixo no mar. A exposición pode visitarse na sala de exposicións do Centro Comercial Arousa ata o 5 de decembro. Especies Varadas surgió de la unión entre la naturaleza y los desechos humanos, y yo hago un poco como enlace, ¿no?, entre los dos elementos. La naturaleza, que con el mar moldea las cerámicas, por ejemplo, que les da esas extremidades, ¿no?, redondeadas, y sugiere unas formas bonitas. Y luego los desechos humanos que están ahí, pues están a la orilla, se unieron y acabaron formándose pues esculturas, cuadros. Aquí pues trabajo principalmente con madera, cerámica y plástico, que desgraciadamente es lo que más se encuentra, sobre todo plástico en las playas, y está invadiéndonos, y eso es otra parte, ¿no?, un mensaje de denuncia social que está presente en cada escultura prácticamente. Hay como estas dos vertientes, ¿no?, los cuadros, que tienen la madera, ¿no?, como elemento principal, porque es el hombre que ha trabajado con la madera desde siempre, con el mar, y pues las cerámicas le dan ese toque, ¿no?, de color, de forma, que le sugieren otras cosas. Y luego las esculturas, ¿no?, por ejemplo, como el pez o los faros, tienen ya algo más de realismo, ¿no?, son más figurativas, y es curioso ver, ¿no?, como pues con un trozo de madera le tallas una boca o unas escamas o algo, le pones ahí unas cerámicas y parece que ya con un ojo o una ceja ya se ve una expresión, ¿no?, se ve pues una expresión de incredulidad. Yo como artista hago la obra, pero luego el espectador con su imaginación pues la termina.